el maquillaje no apague tu risa, que el equipaje no lastre tus alas, que el calendario no venga con prisas, que el diccionario detenga las palabras. A curtametraxa Dairas dos alumnos do Instituto Manuel García Barros resultou gañadora do terceiro premio no Festival Internacional de Cine de Ourense na sección OUF Escola. Manuel Otero Espiño, segundo tenente de alcalde estradense, comunicou hoxe a información de que a Xunta de Galicia non concederá ao Concello da Estrada o programa integrado para o emprego que este solicitara no pasado mes de maio. José Antonio Dono, alcalde da Estrada, e Montserrat Maceiras, concelleira de Promoción Económica, mantiveron no mediodía de hoxe un encontro con representantes da Asociación do Sector Local do Moble e a Madeira. A finalidade deste encontro era ter un primeiro contacto no cal coñecer as necesidades do empresariado ante a proximidade da convocatoria de subvencións por parte da mencionada concellería destinadas a asociacións de empresarios. Mañá, xoves 7 de outubro, no Salón de Plenos do Concello, ás 10 da mañán, terá lugar a clausura e entrega de diplomas aos alumnos do Obradoiro de Emprego a Estrada 7. Federópticos Fondevila temos todo tipo de lentes de contacto, audífonos e gafas de sol graduadas. Contamos cun gabinete completo para a revisión da túa vista. En Federópticos Fondevila atoparás as mellores monturas e gafas de sol de moda. Gafas que rompen moldes, máis orixinais e vanguardistas, as cores máis atrevidas e os deseños máis revolucionarios. Prepárate para verte diferente. Prepárate para que ninguén se quite a vista de enriba. Federópticos Fondevila.